Viveiro prepárase xa para recuperar todo o esplendor da súa Semana Santa despois de 2 anos de restriccións. As confrarías traballan contra o reloxo e con moito entusiasmo para que todo estea perfecto nas procesións que regresarán por fin ás rúas da vila. Estes días están poñendo a punto a roupa. Estamos planchando o que son os hábitos, as capas, os capuchós e, sobre todo agora, pois hai que desinfectalos tamén. Imos ata o norte agora. Unha das celebracións de Semana Santa máis famosa de Galicia e, como dicía, de Viveiro. Regresa este ano tras o paro obrigado da pandemia. Volven preparar as procesións con moitas ganas e tamén con devoción, pero teñen por diante pois moito traballo, Pamela Martínez. Comezou a conta atrás o vindeiro desde abril, volven ás rúas as tradicionais procesións da Semana Santa de Viveiro, pero ata ese momento hai por diante numerosos preparativos. Os confrades das diferentes hermandades traballan estes días arreo preparando capuchóns, túnicas e hábitos como estes, xa listos. Toca lavar, planchar e desinfectar todas as prendas, un traballo duro pero que fan con moita ilusión, especialmente este ano, tras 2 anos de parón pola pandemia. Hai xa longas rincleiras de hábitos e túnicas preparados para sair en procesión, pero no interior dos locais das confrarías da Semana Santa de Viveiro queda aínda moito traballo por diante. Estamos planchando o que son os hábitos, as capas, os capuchós e, sobre todo agora, pois hai que desinfectalos tamén, porque temos unha plancha que xa desinfecta tamén os capuchos, aparte de lavar e planchar e todo eso. Os preparativos para as 15 procesións en que participan máis de 3.500 confrades comezaron xa tras o entroido. Cada traxe leva varias pezas e toca ir probando e arranxando cada peza con esmero e dedicación. El hábito, una capa, el capuchón, el cíngulo. Pois sí, son varias partes. Son días de moito traballo, pero que sacan adiante cunha enorme ilusión e devoción tras 2 anos en as tradicionais procesións a causa da pandemia. Con moitas ganas, porque xa 2 anos é moito. Xa o ano pasado estábamos a ver se podrían salir, pero non puido ser. E, bueno, adornamos o que son os escaparates, que eso tamén foi bonito, pero non é o que tiña que ser. Agárdase que se repitan este ano imaxes semellantes a estas durante as celebracións dunha Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Hoxe é Domingo de Ramos, entramos de cheo no tempo da Semana Santa. As primeiras procesións xa saíron ás rúas. En Ferrol hoxe celébranse 3, a das Angustias e a das Dores pola mañá e a do Ece Homo pola tarde. As procesións da Borriquiña e as bendicións de Palmas e Ramos marcan o inicio das celebracións noutros moitos lugares. Grazas, María. E outro dos lugares de Galicia onde se vive con paixón a Semana Santa é Viveiro. Ali está Ana Castro. Pois sí, Chus, finalmente, despois de 2 anos de pandemia, Viveiro recupera a súa Semana Santa, recupera as características que fixeron desta Semana Santa vivairense unha festa de interese turístico internacional. En total, nesta semana van ser 15 procesións, comezaron este venres coa procesión da Virxe das Dores e hoxe pola mañá celebrouse outra das procesións que máis seareiros ten, que máis xente conquistou, que é a procesión da Borriquita do Domingo de Ramos. Estaban as rúas de Viveiro, as rúas do centro de Viveiro, cheas de nenos e tamén de adultos coas súas palmas, coas ramiñas de loureiro ou ben de oliveira benditas, desfilando, procesionando por todas as rúas do centro de Viveiro. Para hoxe pola tarde está previsto para 7:30 da tarde tamén dende San Francisco a saída da procesión do Ece Homo, que é outra das máis populares que se celebran aquí. Neste Domingo de Ramos regresaron as procesións e o ambiente semella o dantes da pandemia. Imaxes semellantes en Viveiro, outra das localidades galegas onde a Semana Santa conta coa declaración de interese turístico internacional. A Praza Maior foi escenario dunha multitudinaria Beizón dos Ramos, o momento máis agardado da procesión desta mañá. Pola tarde haberá novas citas que se agardan igual de numerosas. Pois ademais da de Ferrol, a outra Semana Santa galega declarada de interese turístico internacional é a de Viveiro. Coas procesións de novo na rúa, este domingo asistimos a unha das máis populares, Ana Castro.
Co propósito de facer unha Semana Santa segura, Viveiro recupera estes días a celebración dunha das súas festas máis tradicionais e que ademais é de interese turístico internacional. En total, esta semana van ser 15 as procesións que se poderán ver polas rúas de Viveiro, nas que participan uns 3.500 cofrades. Empezou este venres coa procesión da Virxe das Dores e esta mañá celebrouse unha das máis populares, a da Borriquita, coa Beizón na Praza das Palmas, das Ramiñas de Oliveira e tamén das Ramiñas de Loureiro. Pola tarde, para hoxe a 7:30, será coa saída de San Francisco, será a procesión do Eceomo. A nivel turístico, comentar que os hotéis cos que falamos prácticamente teñen todas as súas prazas cheas e se o tempo, se a climatoloxía respeta a Semana Santa, espérase que volva a ter o esplendor de antes da pandemia. Malia que a procesión da Burriquiña non saiu de San Francisco ata as 12 da mañá, xa dende primeira hora había xente coas súas palmas ou coas ramiñas esperando polo paso. Moita emoción contida nunha cidade na que a Semana Santa ten unha gran tradición. Sí, é verdade, houve xa momentos que non pensábamos moito en Semana Santa porque foi tempos difíciles para todos, tanto laboralmente, tamén para a saúde, xente que nos deixou, entonces non pensábamos moito en Semana Santa. Ahora sí que xa levamos desde principios de ano xa vendo que este ano sí que podría ser, estábamos todos agardando con esperanza de que fora, sí. Os primeiros acordes a xente xa se ia chegando á imaxe da Burriquiña. A tradición manda zapatos novos e palma. Os vivairenses e os turistas atendían o paso cunha grande expectativa. Había moitas ganas. Creo que todos tiñamos ganas de volver a estar na plaza e a traer os ramos. Emoción total, sí. E además despois de 2 años sin poder vivirla. Emocionante. Bueno, son de Chantada, veño habitualmente. Emocionante, pois porque, bueno, por estes 2 anos de pandemia, de que non puidemos. A praza estaba chea como antes da pandemia para atender a Beizón dos Ramos, o momento máis esperado da procesión. Esta tarde espérase que de novo moita xente acuda á procesión do Eceomo, que sae a 7:30 de San Francisco. Prazas e rúas cheas en Viveiro e tamén hotéis, pero a diferenza de antes da pandemia, agora as reservas adoitan ser de última hora. Visitamos un hotel ás aforas do centro de Viveiro, cerquiña do Porto de Celeiro. Satisfacción coas previsións que teñen para a Semana Santa. Traballamos ben, agora pola semana temos un 80% e os días fortes contamos en encher xa os ocos que nos quedan. A previsión é boa e a xente sigue a tendencia destes últimos momentos de reservar en última hora. Parece que a pandemia mudou algo os hábitos á hora de facer as reservas nos hotéis, xa que moitos esperan a última hora para poder reservar con seguridade. Con todo, satisfacción no sector polas boas previsións que hai. Interesámonos tamén nun hotel do centro da cidade. E está entrando todo de última hora. A lo mejor incluso entran hoy reservas para esta noche o el miércoles para el jueves, entonces esperamos llenar hasta el 17 de abril. Non teñen medo de que non se ocupen os poucos cuartos que quedan libres para a fin de semana que ven. Sen dúbida, as reservas de última hora axudarán a que se enchan o 100% das prazas hoteleiras da zona. Viveiro é tamén un dos reclamos nesta Semana Santa. Hoxe celebrase a tradicional tamborra da Noelia Vázquez. Así é, dende hai uns minutos, Raquel, 7 bandas e preto de 300 músicos percorren algunhas das principais rúas desta localidade da Mariña. O obxectivo é que todas esas bandas rematen na Praza Maior para interpretar unha peza conxunta que faga vibrar absolutamente todo o mundo. Os veciños de Viveiro que estaban desexosos de recuperar a esencia desta festividade, tamén a toda a xente que ven de fora para gozar dunha Semana Santa declarada de interese turístico internacional, unha Semana Santa que despois de 2 anos de pandemia comeza a recuperar todo o seu esplendor. As procesións e festexos da Semana Santa enchen estes días as vilas do país. Unha das que con máis intensidade vive a celebración é Viveiro, na Mariña. Alí, Noelia Vázquez, esta noite só se oen os tambores.
Así é, Marcos, é sen dúbida a cita máis ruidosa desta Semana Santa de Viveiro. Penso que non tiña falta de dicilo, pero tamén unha das máis singulares. As protagonistas son as bandas que habitualmente acompañan a todas e cada unha das procesións que conforman esta Semana Santa declarada de interese turístico internacional e que inauguran esta Semana Grande cun día dedicado exclusivamente a elas. Son 7 bandas formadas por entre 200 e 300 músicos. Algúns tocan durante todo o ano e outros formáronse expresamente para esta ocasión. Entre elas, pois algunhas peculiaridades, como por exemplo a banda da Santa Cruz, formada exclusivamente por mulleres, ou a banda do emprendimento que conta nas súas filas con membros da asociación Aspanane, que atende a persoas con discapacidade intelectual e que ensayaron con todo o entusiasmo do mundo para gozar xa desde dentro desta cita tan singular. Dende hai aproximadamente unha hora todas percorren as principais rúas de Viveiro ata chegar aquí a esta Praza Maior, onde, como vedes, se van xuntar todas para interpretar unha peza conxunta, unha peza que sen dúbida vai facer tremer os cimentos da localidade e vai conseguir que tanto os veciños de Viveiro como os visitantes que se achegaron a Mariña se movan ao son e ao ritmo que marca esta tamborrada. Outra gran cita son as procesións. Xúntanse fervor e sentimento, máis agora que recuperan o esplendor despois de 2 anos de limitación. Imos ata Viveiro, declarada de interese turístico internacional. Demetrio Moreza, que tal? Bos días. A que deben este mérito? Moi bons días, pois o mérito débese á súa propia historia, a antigüedade e a repercusión, pois para que coñecer un pouco tamén cal é o porqué dese recoñecemento declarada de interés turístico internacional. Entre outras cousas temos connosco agora mesmo a Suso Martínez, historiador, tamén guía turístico. Moi bons días, Suso. Hola, que tal? Bos días. Interés turístico internacional, díximo pronto, pero iso é unha responsabilidade. Por que interés turístico internacional? Sí, que é unha responsabilidade, porque ademais a xente chega aquí preguntando isto, ¿no? Por que sodes diferentes, ¿no? Porque sodes de interés turístico internacional. Ademais, fíxate, importante, porque somos a primeira festividade religiosa, a primeira Semana Santa de interese turístico internacional, non só de Galicia, son de toda a cornixa cantábrica, ¿no? Para que te fagas unha idea, é dicir, de todo o norte de España, para entendernos. O cal isto conleva unha responsabilidade importante. Bueno, fundamentalmente porque hai Semana Santa de Viveiro dende que hai Viveiro, ¿no? Viveiro tivo unhas murallas, tivo 6 portas, un casco histórico de que segue a ser un dos máis importantes, relevantes de Galicia. Estamos falando daquel reino de Galicia, falamos dos tempos de Afonso IX, falamos dos tempos do Pórtico da Gloria, non? Para que vos fagades unha idea. E entón falamos dun Viveiro puxante, con moita vida económica e ca chegada de franciscanos, que onde nos atopamos aquí, inmediatamente fora da muralla, do outro lado dominicos, entonces moito dinamismo e unha Semana Santa que vai surxindo moi popular, moi didáctica e con esos elementos moi franciscanos e dominicos, non? Por lo tanto, século XIII, antigüidade, non? Imaxes do século XV que se iban a desfilar polas ruas de Viveiro, por eso somos singulares, non? Por este elemento. Singulares que hasta tenden os vosos propios nomes. Estamos falando, por exemplo, dos levadeiros. Dos levadores, perdón, dos levadores. Dos levadores, para que se chamas levadeiras, as imaxes. Os levadores. Costalero, a ver, non hai ningún problema, non? Pero si temos unha nomenclatura propia, non? Ter tradición, o ser unha realidade. A Semana Santa de Viveiro sempre digo que é un elemento paralitúrxico, e litúrxico é un evento religioso tamén, sin lugar a dúbidas, pero sobre todo a identidade de vila, non? Hoxe Viveiro é unha cidade, loitamos moitísimo para ser cidade, somos cidade dende fai moi pouquiño tempo, dende a época de Isabel II, non? Na época case de non Nicomedes Pastor Díaz, non? No século XIX. Pero a realidade, é dicir, unha vila medieval e con moita identidade. Entón temos nomenclatura propia, organizámonos en coias, non? Agrupacións de moito sabor mariñeiro, non? Estamos onde estamos, non? No norte de Galicia, no Cantábrico, e logo efectivamente os que van debaixo dos pasos procesionales somos levadores, efectivamente, non costaleros. Os costaleiros son de outra latitude. Unha Semana Santa que trascende incluso o propio sentido religioso, que vai a identidade. Ao longo de toda esta semana xa vades organizando esas rutas, eses percorridos por Viveiro. Notase a afluencia xa de turismo, de xente que vende fora daqui? Sí. Onte, fíxate, luns, martes e mércores tradicionalmente, pois a mí viñan sendo días un pouquiño tranquilos, non? De preparación, non? É verdade que temos Vía Crucis, o de mulleres, o de homes onte, realmente o peso pesado, non? Como que en día empeza hoxe, sobre todo vendres, pero xa notamos moita afluencia de público. As miñas visitas guiadas están, é verdade, que bueno, que xa somos xa un poquinho clásicos, non? Somos unha especie de enciclopedia de todo isto, non? Da Semana Santa. É dicir, a idea é que cando chegan os visitantes a Viveiro, pois ter un servicio que interprete pois un poquinho a morfoloxía, por onde van a transitar as procesións, non? O por que este elemento tan antigo, tema medieval, etc. Como facer unha viaxe aos tempos medievais, non? E notei, históricamente viñan sendo xentes de aquí, non? Pero este ano, onte xa tivemos unha afluencia
afluencia moi importante de xente de fora, moita xente da meseta, e me dá impresión porque isto se palpa que hoxe e mañá van ser unhos días, seguramente unha das Semanas Santas máis potentes dos últimos anos. E para todas aquelas persoas que nos estén vendo agora mesmo, que lles recomendamos entre hoxe e mañá? Cales son esas procesións máis importantes, os seus momentos que non se debe deixar pasar e hai que velos? Buscar un lugar de esquina, buscar un sitio que arquitectónicamente che permita ver como os pasos se van ceñindo as dimensións tan estreitas das rúas de Viveiro, e logo que se deixen levar polo espírito, non? Aquí non hai saetas, aquí non hai barroquismo, aquí non hai lolailos en estas historias, non? Aquí hai un recollemento, aquí estamos no norte de Galicia, entón ver como se vive isto, non? Esos silencios, ese compasar das imaxes, e logo pois asistir aos pesos pesados, sobre todo medievais, non? Hoxe empeza realmente pois realmente o espectáculo, non? E logo mañá, pois en lugar a dúbidas, esos dos grandísimos polos, non? Como o de San Clavo, con imaxes moi antigas do século XVII, e logo sobre todo o Santo Encontro, que se produce na Praza Maior, espectacular, con imaxes do século XV desfilando, non? Ben, Suso, non se me marcha daqui porque vamos a falar agora mesmo con outra vertiente moi importante dunha Semana Santa en Viveiro, como é o sector do comercio da hostelería. Estamos agora mesmo con Domingo González. Moi bons días. Hola, bo día. Que é presidente da Asociación Beiras de aquí de Viveiro. Bueno, notase que había ganas de Semana Santa e notase que está tendo este impacto que se agardaba ou está sorprendendo? Sí, a ver, notase moitísimo. Ademais, a xente levamos 2 anos en que se celebra a Semana Santa, non? A xente ten ganas de sair, ten ganas de volver a encontrarse cos amigos, cos familiares, son tal, e que é mellor que este punto de encontro da Semana Santa de Viveiro, encima acompañados polo bon tempo que parece que vai reinar durante estes días, o cual é fantástico, bueno, pos veciños de Viveiro e para todos os visitantes. Cando decimos isto, que sempre se repite, moitas veces se repite, cheo completo, hai o cartel de completo nos establecementos, é verdad. Sí, é verdad, o sea, sí que moitas estamos falando de que na semana anterior se estaba falando entre un 80 e un 90% de cultura nos hotéis e demais, hai xente que espera a última hora, non? Si é certo de que entre ayer a tarde e hoxe é cando se prevé xa maior afluencia de visitantes á zona de Viveiro, pero xa hai moitos hotéis que teñen colgado o cheo completo. Notase que había ganas, non? Moitas gañas, volvo a dicir, levamos 2 anos, e antes, bueno, a xente ten ganas de sair, ten ganas de volver a encontrarse, os familiares, os amigos, e, bueno, creo que vamos a estar ao 100%. Non hai que dicir que algo máis de 2 anos, porque se non lembro mal, o ano anterior chovera e non se puderan levar a cabo pasos. Ese impacto notase nos comercios, notase no día a día, notase económicamente na cidade, non? Sí, notase, claro que se nota, o sea, notase na cidade, notase no comercio, notase na hostelería. A verdad que é unha parte económica moi importante, non? A Semana Santa de Viveiro, pois, bueno, aparte de que é o mellor embaixador que podemos ter, non? Xunto con algún outro festival que temos como aquí o Reso, por exemplo, non? E tal, e, bueno, que nos coloca os vivarienses, pois, no mapa nacional e internacional. Entón, bueno, pois, a verdad que sí, é moi ben recibido. Ben, pois Domingo, Suso, grazas aos dous por atendernos, e a verdade que iso desde embexar hoxe o clima, o día fantástico que fai aquí en Viveiro, porque sempre se di en Viveiro sempre chove, non, Viveiro sempre que vimos fai un tempo estupendo. Bueno, pois con esa Semana Santa, con esa invitación por parte dos dous, deses dous ámbitos tan importantes, nos despedimos, lembremos unha cita desas moitas que temos tamén en Galicia ao longo destes días, que arrancan hoxe aquí en Viveiro, Semana Santa, con esas procesións, e tamén coa historia, coñecer a historia de povos, de vilas tan importantes para a historia xeral, para a particular, e que moitas veces descoñecemos e que temos tan preto. Cando vamos fora nos preocupamos de coñecer a de fora e non nos preocupamos de coñecer a que temos aquí tan de preto. Coñecer Viveiro, por exemplo, unha boa. Tamén están o 100% en Viveiro e en Ferrol, as dúas vilas galegas onde se vive con máis devoción a Semana Santa. Iria. Sí, arrincan os días grandes de procesións en Ferrol e en Viveiro, ambas ateigadas por visitantes nesta primeira Semana Santa de recuperación do turismo despois da pandemia. A ocupación hoteleira está ao 100% e os restaurantes e as terrazas cheas, porque ademais o tempo acompaña. Eses son dos que deixan os plans para a última hora. Saiban que en Viveiro é casi imposible conseguir a estas alturas aloxamento. Agardan vivir unha das Semanas Santas máis potentes dos últimos anos, Iria. Sí, é prácticamente imposible conseguir aloxamento nesta Semana Santa de Viveiro, ateigada de visitantes atraídos por esta festa de interese turístico internacional. Os hotéis están ao 100% da ocupación, os restaurantes e as terrazas tamén están cheas, porque ademais o tempo acompaña. Para esta noite hai previstas dúas citas moi emotivas, a da última cea e a do prendemento, que rematarán entrada á noite. Mentres as cofrarías rematan os últimos detalles para estas citas,
os visitantes gozan do ambiente da vila que recupera o turismo despois da pandemia. Así estaban as rúas de Viveiro na Semana Santa de hai 2 anos, en plena pandemia. E así están hoxe, cheas de vida e de animación. En terrazas e restaurantes é difícil encontrar unha mesa libre e a maioría dos hotéis colgan o cartel de completo. Hoxe xoves xa nada, estamos completos desde fai días e quédame nada, un par de habitacións para mañá venres, a verdade. Hai moito turista da nosa propia comunidade. Soy de Santiago de Compostela y decidimos venir para dar una vuelta porque como tienen fama las procesiones, hemos estado aquí alguna vez y nos gusta el lugar. E xente do resto do estado que veñen a Viveiro atraídos polas procesións, pero tamén por diferentes motivos. Más que nada por desconectar y salir de Asturias y venir para Galicia, que nos gusta mucho. Somos de Madrid y tenemos casa aquí hace un par de años y porque nos encanta. Viveiro es precioso. Porque es muy bonita, se vive con mucho sentimiento y el pueblo está precioso. E moitos sorprendidos pola animación das rúas de Viveiro. Las primeras impresiones son hermosas, la verdad que nos encanta, tiene mucha vida. Bueno, estamos encantados. Os viveirenses están o vivindo con moita alegría. Por suposto, o sector da restauración e do comercio que recupera actividade, pero tamén en xeral a xente da vila. Estábamos deseando que pasara isto, que tiñamos moitas ganas da Semana Santa. O sector turístico agarda que sexa esta unha das Semanas Santas máis potentes dos últimos anos. Esta tarde e noite celebraránse 2 das procesións máis populares de Viveiro, a Última Cea e o Prendemento. Galicia enceta os días centrais da Semana Santa. As procesións do Xoves Santo percorren xa vilas e cidades para conmemorar a Última Cea e o prendemento de Xesús. Unha celebración moi emotiva para os devotos que levaban 2 anos sen poder ver os pasos nas rúas. La verdad que é un poquinho emocionante volver a salir de volta. Levo 4 anos intentando vir, pero pola COVID, pola chuvia nunca poden vir. Este ano, a verdad que estou moi emocionada. É inexplicable o que se sinte, moita emoción. Este é un dos días grandes da Semana Santa, como dicía, tamén en Viveiro, que celebra arestora a procesión da Última Cea. Raquel Rosa. Máis de 100 levadores a esta hora por estas rúas do casco antigo de Viveiro, 5 pasos procesionando, entre eles o da Cea, obra de Juan Sarmiento, que en 1808 se inspirou en mariñeiros reais de San Cibrao para representar as súas figuras. Son agora mesmo intres de expectación, de respecto e de recollemento nun dos puntos álxidos desta Semana de Paixón en Viveiro. Ben, Viveiro abriu tamén a axenda do Xoves Santo coa procesión da Última Cea. Raquel Rosa, que ambiente se respira arestora nas rúas? Rúas ateigadas a esta hora, Marcos, aquí en Viveira, milleiros de veciños e de turistas gozando deste Xoves Santo, coa ollada posta, por suposto, nas procesións. Ven de rematar agora mesmo a da Última Cea. Son 5 pasos en mans de 100 levadores. Aquí non se chaman portadores. Entre eses pasos o máis significativo o da Cea, obra de Juan Sarmiento, que en 1808 se inspirou en mariñeiros reais do pobo de San Cibrao para representar as figuras de Xesucristo e os apóstolos. Conta a lenda, ademais, que a faciana de Xudas é a de alguén que lle debía diñeiro. Foi máis de 1 hora e media de procesión, xa de momentos de expectación e tamén de moito recollemento, e que de seguro se van repetir e prolongar ao longo das próximas horas, porque aquí ás 10 sai a procesión do prendimento e ás 12:30 a da misericordia. Que sinto que é inexplicable o que se sinte, moita emoción. Xa nos dixeron que isto era moi famoso e a verdade que nos están cantando. Esta nunca había visto, estamos aquí expresamente para vela por primeira vez. Son moi bonitas as tallas, a verdade que vale moito a pena vela. A verdade é que isto é tradición, cultura e importancia, estamos asombrados, non? Venres Santo, día grande da Semana Santa de Viveiro. Nuns minutos comeza unha das procesións máis vistosas, ou como decimos, o Santo Encontro na Praza de Armas. Imos ata ali en directo. Demetrio Morenza, despois de 2 anos en procesións, a expectación, lóxicamente, é máxima. Contanos.
Moi bons días, máxima expectación, porque como moi ben apuntabades agora, 2 anos despois, por fin volvemos a asistir ás procesións de Semana Santa de Viveiro. E son un reclamo tamén para que unha vez máis moitísima xente empece xa ou veña a acudir a disfrutar esta semana aquí en Viveiro, disfrutar de Semana Santa. Estamos agora mesmo con Xosé Beica, que é o presidente da Xunta de Cofradías de Viveiro. Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, vemos que pouco a pouco o ambiente vai chegando xa un día moi importante o de hoxe, non? Sí, un pouco cedo, pero sí, en pouco tempo se enchera a plaza, sí. Había ganas 2 anos despois. Sí, eu sempre digo que son 3, porque desde que acabou a última procesión do 19 hasta este verres pasado foron 3 anos sin ninguna procesión, claro. Un pouco para que a xente que nos este vendo, que nunca asistira ao que vai pasar hoxe aquí dentro dunhos minutos, que vai ter lugar aquí nesta Praza Maior de Viveiro? Bueno, o acto personalmente máis principal da nosa Semana Santa, o Santo Encontro. Cando o Cristo destas caídas chegará á plaza, caerá, virá a súa mai, virá a Verónica, representará un pouco o que foi o comezo da pasión de Cristo. É verdad que é o momento máis emotivo da nosa Semana Santa, sí. Agardamos que esta praza se encha de xente, non? Sí. Sempre costa un pouco ao principio, porque claro, acabou a 4 da mañá anterior procesión, e a xente o tema de madrugar, si tanto, costalle, pero sí, sobre as 10:30 ou por aí, xa estará a plaza a tope, sí. As 10:30 contamos que estén aquí xa os pasos ou ainda tardarán un pouco máis? Non, sí, as 10:30 estarán aquí, sí. Despois xa do vivido xa estes días previos, un pouco que balance facemos xa deste arranque de Semana Santa estes días, e onte tamén xa o primeiro día dos grandes. Sí, o balance non pode ser máis positivo, porque está Viveiro a tope, a xente participa como antes ou máis, incluso que tiñamos medo que elevadores e temas xente que participaba tuveran medo polo tema COVID de meterse debaixo dos pasos, e ao contrario, tuvemos antes overbooking, sobrounos xente que non pudo participar porque non había traxes, o sea que estamos encantados, sí. Da prestixio. Sí, a verdad que sí. Tiñamos ese medo e antes estamos desbordados para levar a chós, para elevadores, para todo, saleu todo a tope. Pois é importante, porque aparte deste encontro que vai ter lugar, Santo Encontro que vai ter lugar aquí nuns minutos, logo ao longo da mañá tamén hai máis actos. Contanos un poquinho un resumen da xornada de hoxe. Sí, é verdad que Viveiro hoxe son 16 horas sin parar. Ahora está o Santo Encontro, acaba sobre as 11:30, ás 12 son as 7 palabras, os sermóns de 7 palabras aí na iglesia de San Francisco, depois ás 6:30 o desencravo, ás 7:30 a procesión do Santo Enterro, ás 10 a pasión, e depois ás 12 da noite xa a procesión dos caladiños, o sea que é un sin parar todo o día, sí. Logo xa, o que veña por diante, que ainda queda os próximos días. Claro, mañá temos a esperanza, a tarde, depois a celebración na iglesia da Vigilia Pascual, que tamén é moi importante, e xa o domingo pola mañá a procesión do Santo Encontro de Resurrección, e xa para rematar a tarde o Vía Lucis. Sí, unha xornada tamén completa o domingo, sí. Bueno, pois Xosé Beiga, moitas grazas por atendernos, parabéns, porque por fin podemos disfrutar esta Semana Santa de Viveiro. Estamos pendentes en uns minutos, está previsto que a partir das 10, non? Sí, salir da iglesia sobre as 10, aquí o encontro será eso, 10:30, máis ou menos, por aí esas horas, sí. Moitas grazas e parabéns por a Semana Santa. Pues gracias a vos, gracias por seguirnos estos con os medios, gracias. Bueno, pues aquí seguiremos en Viveiro para dar conta desa procesión que vai ter lugar nos minutos. Aquí ao redor das 10:30 chegarán esas figuras onde se representará ese encontro. Como decíamos, Semana Santa grande aquí en Viveiro. Venres Santo, unha das xornadas máis agardadas por moitos fieis e visitantes, sobre todo tras 2 anos en procesións debido ás restriccións da pandemia. A Praza de Armas de Ferrol acolleu este mediodía o Santo Encontro, unha das procesións máis solemnes e multitudinarias da Semana Santa ferrolá. En Viveiro, numerosas persoas asistiron tamén a unha emotiva procesión do Encontro na Praza Maior do municipio lucense. É especial, eu a primeira vez que vin, non sei, algo non podo explicar o que, pero sobre todo o encontro emocionoume moitísimo. Emocionante, si te gusta la Semana Santa, muy emocionante, sí. Si mi hija sale en el Nazareno, además, y bueno, yo llevé muchos años también, estuve en el Nazareno y para mí es emocionante. Viveiro tamén celebra hoxe o Día Grande da Semana Santa. As procesións percorren as rúas da localidade durante toda a xornada. Demetrio Morenza, cales foron as citas máis importantes desta mañá? Pois esta primeira parte do Venres Santo aquí en Viveiro rematou co sermón das 7 palabras, esas 7 frases que Xesús pronunciou na cruz xusto antes de morrer, pero antes a cita principal desta mañá foi aquí nesta Praza Maior, ás 10 dese lugar, tivo lugar aquí o encontro de Xesús coa cruz, con María, a Verónica e tamén San Xoán, e foi recibida por moitas persoas que agardaban 2 anos despois unha das citas principais de toda esta Semana Santa, un Venres Santo que continuará xa pola tarde con outros actos principais. Falamos ás 6:30 do desencravo de Cristo da Cruz, logo Santo Enterro rematará a partir das 12 da noite este Venres Santo ca procesión dos caladiños.
O Día Grande da Semana Santa de Viveiro, declarada de interese turístico internacional, comezou cun dos actos máis importantes, a procesión do encontro con imaxes articuladas. Segundo contan os organizadores, é unha representación especialmente emotiva e este ano aínda máis. A xente ten un sentimento de emoción, de esperaba, había medo de que este ano volvera a pasar como o ano pasado, que ao final non pudiéramos salir, entonces a xente está moi emocionada, sí. Os que acoden á cita salientan esa emoción que senten ante unha procesión que consideran especial. É especial. Eu a primeira vez que vin, non sei, algo non podo explicar o que, pero sobre todo o encontro emocionoume moitísimo. Síntese moito, a ver, normalmente os que somos de aquí pasamos de tocar en bandas ou levar santos, ou igual despois xa non facemos, pero sí que sigue sendo un bon sentimento, un sentimento moi profundo, a verdad. Pois para min é especial por todos os sentidos, porque non vin outra tan bonita como esta. Tan bonita, tan sempre moita xente, viviu moita xente, vivímolo. Desde aquí, e bueno, que ven tamén de fora, acaban sintindo igual a emoción do pueblo. Sí, especial. E recoméndolle a todo o mundo que a veña a ver. Non defrauda, de verdad que non. E por iso son moitos os que visitan Viveiro nestas datas. Este ano están moi satisfeitos coa participación tanto da xente da zona como dos que veñen de fora. De momento, inmellorable. Viveiro está a tope, as procesións saliron todas perfectas, sin ningún problema, sacando o vehículo de mulleres que se celebrou no claustro, pero de momento é verdad que estamos encantados. Ao longo destas xornadas, procesións percorren as rúas de Viveiro durante unhas 16 horas. Pasada medianoite, sairá dos Caladiños. Que tal? Moi boas tardes. Tamén Viveiro celebrou a súa procesión do Santo Encontro. Os pasos articulados de Xesús coa cruz e a Virxe das Dores captaron a mirada de veciños e visitantes. Demetrio. E foron moitos veciños e visitantes os que esta mañá asistiron e viviron ese momento, un dos máis intensos desta Semana Santa de Viveiro, tamén declarada de interese turístico internacional, e que continuará ao longo da tarde con máis procesións, unha Semana Santa aquí en Viveiro que consigue encher o cartel de completo. E imos agora ata Viveiro. Ali as procesións percorren as rúas da localidade durante toda a xornada. Demetrio, cales foron as citas máis importantes esta mañá? Pois hai que dicir que a primeira parte deste Venres Santo aquí en Viveiro rematou co sermón das 7 palabras, pero empezou con un dos momentos máis agardados. Falamos do encontro de Xesús con San Xoán, a Virxen e a Verónica na Praza Maior, e continuará con procesións ao longo da tarde e mesmo incluso na próxima madrugada. Os organizadores falan dunha Semana Santa inmellorable en todos os aspectos, incluso na participación. O Día Grande da Semana Santa de Viveiro, declarada de interese turístico internacional, comezou cun dos actos máis importantes, a procesión do encontro con imaxes articuladas. Segundo contan os organizadores, é unha representación especialmente emotiva e este ano aínda máis. A xente ten un sentimento de emoción, de esperaba, había medo de que este ano volvera a pasar como o ano pasado, que ao final non pudiéramos salir, entonces a xente está moi emocionada, sí. Os que acoden á cita salientan esa emoción que senten ante unha procesión que consideran especial. É especial. Eu a primeira vez que vin, non sei, algo non podo explicar o que, pero sobre todo o encontro emocionoume moitísimo. Desde aquí, e bueno, que ven tamén de fora, acaban sintindo igual a emoción do pueblo. Sí, especial. E recoméndolle a todo o mundo que a veña a ver. Non defrauda, de verdad que non. E por iso son moitos os que visitan Viveiro nestas datas. Este ano están moi satisfeitos coa participación tanto da xente da zona como dos que veñen de fora. De momento, inmellorable. Viveiro está a tope, as procesións saliron todas perfectas, sin ningún problema, sacando o vehículo de mulleres que se celebrou no claustro, pero de momento é verdad que estamos encantados. Ao longo destas xornadas, procesións percorren as rúas de Viveiro durante unhas 16 horas. Pasada medianoite, sairá dos Caladiños. Galicia celebra o Venres Santo, a xornada máis solemne e con máis actos relixiosos de toda a Semana Santa. Vilas e cidades galegas conmemoran a morte e o enterramento de Cristo cunhas procesións cargadas de emotividade. Preciosa esta Semana Santa.
La más bonita que vi desde hace mucho tiempo. Vimos a descubrir las sabalas e a pasar o día. A verdade que a xente disfruta un montón, ¿no? Que é o que necesitábamos un pouco todos, ¿no? O acto do desencravo foi o preludio do Santo Enterro en Ferrol. Tamén en Viveiro, na Mariña, conmemora esta tarde o enterro de Cristo. A procesión tiña previsto a súa saída ás 7:30 da tarde, como está transcurrindo Pedro Rielo. Sí, con recollemento, tradición na moi nobre e leal cidade de Viveiro, título concedido en 1891. Todo ten ese recendo a historia porque vense celebrando dende o século XIII. Comezou, como decías, a esa hora, está xa a piques de rematar na igrexa de Santa María, 4 históricos pasos, seguinte pasos aquí nesta igrexa de San Francisco e logo a clásica, os caladiños. Tamén en Viveiro, grazas Patricia, tamén Viveiro vive hoxe a noite máis solemne da Semana Santa. Nunha hora comezará a procesión da Paixón, pero antes saía ás rúas a do Santo Enterro. Rematou xa Pedro Rielo. Boas tardes, sí, acaba de rematar aí a escasos minutos, comenzaba ás 7:30 na parte alta desta cidade de aquela amurallada en Santa María, esa procesión do Santo Enterro. A seguinte quenda será aquí en San Francisco, unha igrexa, un convento con orixes no século XII, onde descansan os restos do poeta Nicomedes Pastor Díaz, tal e como era o seu desexo. Louvou precisamente o río Landro, por onde vai transcorrer esa procesión que comenzará ás 10 por esa zona da avenida da Mariña, onde o río Landro convértese en ría. Unha xornada, como en todos os lugares de Galicia, emblemáticos, moi sentida, con gran recollemento, porque ademais a vila, a cidade de Viveiro, représtase a todos estes acontecementos. A seguinte cita, polo tanto, será ás 10, ás 12 será o pregón, o sermón da soidade, e ás 12:30 será esa procesión da soidade, a dos caladiños, onde din que se deixan pois as diferentes candeas que son unha especie de vaguas para os máis devotos. Con xente, un día soleado, can nosas imaxes que eu son daqui, é espectacular volver a todo isto. É preciosa esta Semana Santa. A máis bonita que vi desde hace mucho tiempo. Pois estamos moi contentos e que despois de 2 anos tendo que quedarnos na casa, de novo se poida salir ás rúas, de novo se poida procesionar. Temos oído falar das famosas procesións de Viveiro que teñen moita fama. Entón vimos a descubrilas. A verdade que a xente disfruta un montón, ¿no? Que é o que necesitábamos un pouco todos, ¿no? Na outra Semana Santa galega declarada de interese turístico internacional, a de Viveiro, esta tardiña celebrouse a procesión da Esperanza da Resurrección. Saiu ás 7:30 da tarde dende San Francisco e despertou grande expectación, xa que, malia ser a máis nova de todas as procesións de Viveiro, data do 2010, para facela posible participan unhas 400 mulleres. E a Semana Santa vai rematando. Hoxe celebranse as últimas procesións, unha vez máis multitudinarias. En Ferrol viviuse con especial emoción o encontro do paso de Xesús resucitado co da súa nai. Milleiros de persoas, tamén en Viveiro, presenciaron un momento no que a custodia lle retira o veo de loito á Virxe. Ou en Fisterra, onde a dramatización da resurrección atrae milleiros de visitantes. Igual que a de Ferrol, a Semana Santa de Viveiro é tamén de interese turístico internacional. Neste domingo de Resurrección celebrouse a procesión do Encontro, unha das máis agardadas pola veciñanza e polos turistas, Ana Castro. Sí, esta mañá celebrouse unha das procesións máis esperadas de Viveiro, a do Encontro, neste domingo de Resurrección. Contou con milleiros de persoas, tanto turistas como veciños, que querían asistir a esta procesión, especialmente o momento máis importante que se produciu na Praza Maior cando se celebrou o encontro entre a Virxe de Resurrección e o Santísimo Sacramento ante a atenta mirada de San Xoán. Moitísima satisfacción entre os organizadores da Semana Santa e tamén entre os hostaleiros, que prácticamente todos conseguiron encher os seus establecementos. Marichipe é unha institución na Semana Santa de Viveiro. Coñecedora de cada paso, de cada tradición, considera que a deste ano foi unha Semana Santa extraordinaria. Semana Santa extraordinaria, que nos fai inmensamente felices aos que compoñemos a Xunta de Cofradías, e penso que o pobo de Viveiro en xeral,
porque estamos facendo un pleno, están saindo todas as procesións. Este era o momento máis esperado polos milleiros de persoas que acudiron esta mañá á procesión. O encontro da Virxe da Resurrección co Santísimo Sacramento na Praza Maior en Viveiro. Cando a custodia lle levanta o veo negro que cobre a cara da Virxe. Isto se vive con moita intensidade. Además de contentos e emocionados. Estábamos esperando, como vulgarmente se dice, como agua doce. Es una catequesis. Paixón e emoción entre os viveirenses pola Semana Santa recuperada. E tamén satisfacción no sector hostaleiro tras uns días nos que prácticamente todos lograron volver encher os establecementos. No contábamos con que viniera tanta gente de última hora, dimos llenado todo, sobre todo Jueves Santo, Viernes Santo, sábado, quedaba alguna libre, pero en general muy bien. Mucho de las otras partes de Galicia y Asturias, nacional prácticamente. Casi o 100%, non? Sí, sí. Os turistas van regresando ás súas casas e se cadra por iso a desta tardiña a última procesión que queda por celebrar en Viveiro, a do Vía Lucis, é unha das máis íntimas, con saída ás 7:30 dende San Francisco.